Este verán o Servizo Galego de Saúde tampouco cubrirá as vacacións dos seus médicos, unha situación que insisten dende a Consellería de Sanidade deriva da falta de profesionais para substitucións. Nunca cubrimos as vacacións no verán, eso significaría ter médicos no paro disponibles para ser contratados. Tradicionalmente non se substitúen, temos mecanismos de cobertura dos compañeiros que non están. É certo que según van pasando os anos, o número de personas que non están fundamentalmente por xubilacións é maior e aí o esforzo que teñen que facer os compañeiros é tamén máis alto. García Comesaña reiterou que faltan médicos. Volveu reclamar ao Ministerio de Sanidade que habilite máis prazas de formación. O motivo que non teñamos os médicos para sustituir é basicamente que non damos formado a todos os que se precisan. Galicia leva poñendo medidas para paliar este déficit, por exemplo, a última convocatoria desas 106 plazas en propiedade para os 1000 que rematan este ano que se poidan quedar, e seguiremos traballando en medidas que alivien a carga de traballo. E seguiremos tamén demandando ao Ministerio que quen tenha capacidade de producir máis plazas de formación que se habilite. Levamos dende o ano 18 reclamando isto e seguiremos, por suposto, cada día reclamando. Ademais da falta de médicos, outra das polémicas que cada verán se dan nos servizos sanitarios do Salnés e o traslado da ambulancia medicalizada de Vilagarcía a Sanxenxo, unha decisión que o conselleiro defendeu en base ao incremento da demanda. A situación de Vilagarcía ocurre todos os anos, nos atendendo a demanda de atencións que hai este caso no Concello de Sanxenxo, reorganízase esa presencia, pero a situación de cada dispositivo está controlada de xeito digital e permanente e o 061 sabe en cada momento que o recurso ten que mover a cada situación que se produzca. Por lo tanto, estamos na situación igual que destes últimos veráns. En canto á situación da pandemia en Galicia, o responsable de Sanidade asegurou que está a evolucionar segundo o previsto. Aínda que se deu un incremento de casos, non se rexistran pacientes especialmente graves. Son datos moi constantes, con algunha baixada nas últimas semanas e este repunte, pero o que mantense o que temos visto prácticamente dende xaneiro, en torno a 600 pacientes ingresados, en torno a 20-30 pacientes na UCI. A día de hoxe hai 613 pacientes con coronavirus hospitalizados en toda Galicia e 22 nas unidades de cuidados intensivos.